Bueno, moi bons días, un novo mes cos datos do paro Que como saben, pois é unha estatística que conocemos mensualmente Tanto paro como as afiliacións E eu creo que como a primeira mensaxe é importante resaltar Que eh, Galicia acada a cifra máis baixa de paro no mes de setembro Dende que temos serie histórica, 120.992 eh, parados É certo que neste mes hai unha lixeira subida Que por outra banda, normal no mes de setembro No que finalizan moitos contratos temporais Pero se si vamos ao cómputo anual, e eh, a min saben que me gusta moito pois trasladar a evolución, esa traxectoria que ten a medio e longo prazo as cifras do do paro, seguimos baixando o paro dous puntos por prácticamente dous puntos por riba da media nacional. En términos porcentuais somos a terceira comunidade autónoma na que eh, nese ano, eh, no no conxunto do ano, como digo, máis baixa eh, o paro, non? Bueno, o paro eh, está baixando nese cómputo anual en todas as provincias, está baixando nas sete cidades e creo que é moi importante tamén resaltar a baixada do paro nos colectivos pois que máis nos preocupan e nos ocupan que son os dos empregados de menos de 30 anos e as eh, mulleres nas que temos no mes de setembro, como digo tamén, as cifras máis baixas de toda a serie histórica. E outro dato interesante tamén, que nos parados de longa duración, tamén outro colectivo eh, pois importante para a nosa eh, consideración, temos a cifra máis baixa no mes de setembro dos últimos daza seis anos. En canto ás afiliacións, eh, temos que decir tamén que eh, neste mes de setembro cun eh, millón oitente e eh, cinco mil afiliados, pois eh, temos a cifra máis alta de afiliados dende o ano 2008, eh, por lo tanto, bueno, creemos que seguimos eh, traballando nesa evolución Eh, anual eh, na baixada tanto do paro como tamén no incremento das eh, afiliacións. Eh, loitando eh, ou traballando, como digo, entre a propia xunta de Galicia e tamén os axentes que forman parte do mercado laboral, porque Galicia teña un mercado laboral dinámico e inclusivo e, sobre todo, que xere o maior número posible de empregos de calidade.